Agora! Hombre! Sardo, que tal, hombre? Como xa había que non o vía, caramba. Fai calor hoxe, sí. Vexo ben. Séntese aí, séntese. Séntese aí logo, vamos a ver. Co primavera a xente ponse fresca. Altera a xente ca primavera. Dígame logo, a ver, que lle acontece, dígame usted. Que me apetece. Ai, agora mandaba yo uns chourizos á brasa, carallo. No, no. Pasa que usted me non mordeis nin cheirar, que é un lambón. No, digo que... Paso máis fame con tonto. A ver, digo que lle pasa, que de que está usted doente. Ai, no, os dentes agora maravilla. Que dentes, home? Desde que puxen a dentadura postiza. Nin flamón, nin outra cousa. No. Sabe mal o que teño? Teño que ter cuidado que cando espirro, sálame disparados, cara. Ala, vai. Outro día espirrei, espetei a dentadura no ollo ao alcalde. O alcalde. Ala, mala, ainda por riba vai pegar o Puxen alcalde. o ollo feito un cristo, cara. Chum, pum. Hai que ter un pouco de cuidado, porque, a ver, se pensas cosas, hai un pegamento que fixa a dentadura, un pegamento este que vai moi ben. Amarra aí e non lle saltan os dentes. Chao para chá, pegamento. Ah, pois claro, cuidado, home, que... E te ia a romper. Ala, vai, paixar. Pero tipo, cuidado que se puña bravo, Quen, o alcalde? Dixo que me iba a poñer unha denuncia por daños e non sei que máis. É perjuicios, claro. Sí. Polo ollo. No, pero xe lle dixen, eu non xogas comigo, cuidado, que ou morro conto aquí, ou se non teño unhas fotos que lle fixen un día ali en Pontevedra na sala de fiestas. Na luna. Unha morocha estaba ali, fixen unhas fotos e oye. Amigo, bueno. No, Vale, veña, non vamos a estar aquí dicindo tonterías. Veña, a ver, cal é o motivo da consulta? Veña, rápido. Ui. Que lle dixo que me iba a poñer unha multa? Que multa? Me cago no precio da gasolina que lle fendo, cabeza. Non dixe nada, multas, Oiches, Eleuterio, se queres ir de alcalde, non te metas comigo, Talo. que teño máis fotos, Teño outras fotos que lle fixen. Ui, non dixe nada, cuidado. fixen unhas fotos nunha gasolinera ali, collendo un maletín. E eles pensan que... Un maletín. Un maletín. É o que lle cumpría ahora meterse usted a extorsionador, que é o que lle faltaba extorsionador. Como sabe? Como, Como sabe que polo metime maletín? entrenador do Porto Meloso no club de fútbol? Que entrenador, Claro, home? tamén subimos á quinta B como a Real Sabra. Non lle estou falando de entrenador, home. O fútbol veo moi ben. Por certo, xa que está falando de fútbol, discúlpeme. Co seu permiso, con permiso de todos, falando de fútbol, Ten famiña, carallo. Ten famiña, no. Esta hora tamén comí eu. Manjaba un churrasco agora como nada, tan palagoso. Manjaba. Non é fama, por que, vamos a home? ver, este é un gesto de apoio ao xogador do Barcelona, Dani Alves, o brasileiro. Hai un camioneiro, Aurelio. Botou o camión da fruta. Pero que camioneiro? Non sabe o que lle pasou a semana pasada, caralho. Que non estou falando de... Iba para a Coruña e dou un Ala. apretón ali na autovía. É Na verdade. autopista da Coruña dou un apretón, meteus ali para unha área de servicio que hai. E foi ali entre unhas xestas ali evacuar. Pero- Limpiaronlle toda a fruta que levaba no camión, pero canto ladrón hai. Pero- E agora como se puñeron de moda os plátanos, por culpa do xogador este que se puxa a comer o plátano, agora todo Dios. Home, mandando pero- o plátano. Limpiaronlle todito, amigo. O do xogador, home, o do plátano... Barcelona. O plátano era polo Sí. do... Bueno, é igual, deixa. Paparonlle todo. Vamos a ver. Quemou o camión porque era de ferro. Eh, E home, a xente agora ten. Digo... Non é fame, é vicio, Digo. Se cadra, usted non tira problemas de audición, porque parece a mí que está un... De erección. No, eu no. de erección vou como de 18 anos, home. Se me poño a través un muro. Ala, xa estamos, bueno, animalada. problema seu. Que se oe ben, se oe Ai, ben. coré. As 11 menos cuarto. Como que hora, home? Estou Vai preguntando acabando que teño fame, teño que ir Está cenar. como unha tapia, este home Sí. está... Ai, Ustedes cenaron? Sardo. Sardo. Teñen cara de fame. Sardo! Que? Voy mirar o oído, porque usted debe ter algún problema no oído, porque non é normal esta... Entende? Oye, dicir, Madrid agora xa non é nada. Agora está todo entre o Barça e o Atlético. Bueno, é igual, O deixa. Barça se gana na última e do. Sí, no, o Barça ten aí, joder. está para ganar a Liga. Eu creo que o Madrid xa se deixou empatar. Voy mirar, déxeme, a ¿Cómo? ver, poña a cabeza para, déitese aí un pouco. Ostras, pero usted ten aquí, home, esto vivo mirado. Espera, déxeme ver. Claro que anda aí estar... Dios! Pero, por favor, home, pero... Digo eu, hai fábricas de cera que teñen menos produción, menos obreros. Pero que? Hai que lavar o oído, home, hai que se lavar un pouco, por Dios, pero...
Non me dije que tiña eso metido dentro do oído. Home, claro que tiña metido este no oído. Xa decía eu que generoso levaba uns días susurrándome. Ah, E da maneira que la berra a min xa me extrañaba, pero dixen, estará cariñosa. Usted Pero aí desconfiou. yo, chaio, dábame co rabo da escoba, caralho. Claro. Era que oía mal, agora. Desconfiou. Pois nada, toma a vela, Jardia. Eu pa que quero ver? A vela... A vela, pa que quero? Trae. Que? Mire, isto... Ao chegar a casa, inda por riba, forra en luz e fai unha cena romántica generosa con vista a usted. Si, calao, non se pode fer lume aquí, non... Para. Non se pode fer lume aquí, que veño os bomberos, métenos un... Nada, usted que ten un Calambrazo. problema de tapón de cera, tiña un pequeno tapón de cera, eso voulle dar, teño aquí unhas gotas aquí, Aquí ao mira. paxaro, po entierro. Teño aquí estas gotas, tome, aí van. Descanse en paz. Oye, usted estas gotas botamos a mañá en ayunas. E Vamos pois- ver. No, menos que vai beber as No. gotas, botar nos oídos. A mañá ya a noite, xa verá, isto limpe o oído e é radical. Isto é unha gota moi boa, veu de Alemania. Bueno, todo. por dios, eu paso. Sí, home. euros, xo. Pois mire, sonlle 200 euros hoxe. Como di? Hai 2 200, 200. euros. No, Tome, por no. Vamos a pa, mire. No, Paso 200, Ville comer o plato non entrou, me fama. Pero non, que son 200. Que usted xa é, non me sea arte. Claro. Oiga, Voy fora. ¿dónde me ven usted con dos? Voy fora. Oiga. Vou cenar que... Oiga. Qué cara, Lizardo, qué cara. Qué cara. Irá, que hai que Tremendo. Indignado.